Lugo acolle o Foro Executivo Corredor Galicia a unha reunión organizada por ProRural Galicia en colaboración coa CEL, que reúne este venres no Campus Terra a delegacións de China e Xapón. O presidente da Deputación recibía este xoves no Pazo de San Marcos os participantes no foro que sinalou sitúa a capital da provincia en punto de encontro internacional para o intercambio empresarial e académico. José Tomé trasladou aos participantes proxectos que lidera a Deputación, como a Rede Provincial de Residencias de Maiores ou a Granxa Galloso Castro. O mandatario provincial valorou tamén a oportunidade real de tecer lazos comerciais e de cooperación que supón o contacto cos empresarios asiáticos tanto para exportar como para atraer investimentos. Posibilidades ás que tamén se referiu o deputado de Promoción Económica e Social na apertura da xornada, que busca reforzar a cooperación entre Galicia e Asia en ámbitos clave como a innovación, a saúde, a alimentación, o envellecemento e o desenvolvemento sostible. Pablo Rivera destacou o dinamismo e o talento do tecido empresarial lucense con ganas de medrar, afirmou.